arrancamos para non co charlas sobre os outros, non te correo. Se de los creados a observación, todo. Vemos que o cameraman nos deu ok. Está grabando xa. Fernando, arranquemos pois. Estou aí. Sona ou non sona? Sona. E para o xero. Bueno, como estamos en familia, antes de nada, calquer comentario que querades facer, interrupción para comentar outra historia, outra batallita ou que se vos ocurra sin ningún tipo de problema. Ainda que a charla estaba anunciada como sobre o catálogo de músicos da línea, pois resulta que hoxe ni siquiera próximo catálogo para ensinárvolo, se alguén non o temo ou alguén tiña curiosidade de velo. De todas formas, máis que falar un pouco ao principio do catálogo, pois a idea é falar da música na línea en xeral e presentar pois algo das grabacións para que se pode escoitar algunhas grabacións máis interesantes e iso é o que vou intentar facer. O que foi o traballo para o catálogo fixémolo basicamente Pablo Carpintero, eu, o meu irmão, logo pois, Roberto de Andrés, Socorro Rúa e Marita Gil. Fixémolo nos meses previos a 2005, maio, que foi cando saliu o catálogo, e foron, nós xa tiñamos recollido os gaiteiros máis coñecidos da línea, como Paco de Escornabois ou Juan Ferreiro de Laroá, os gaiteiros de Balonzasos que hemos entrevistado, e tiñamos unha referencia de uns 15 músicos, pero cando se plantexou desde o museo que se fixera o catálogo, digamos que eu, sobre todo, fixe un traballo máis intensivo para intentar facer unha recolleita non tanto dos músicos vivos, que non hai moitos, senón reconstruir a historia da música da comarca, dentro do posible. Entonces foron os últimos meses, os últimos 6 meses, de ir o mellor 3-4 veces a semana hasta Xinzo, hasta Carlos de Randín ou os concellos por aí, a recoller. Logo tamén moito traballo de transcripción, que iso é o máis traballoso, porque un minuto de conversa, copiando da cinta para diante e para atrás, pode dar 10 minutos de traballo, xa que unha hora, xa botades contas, son 600 minutos de traballo diante do ordenador transcribindo. Hai xente que fai anotacións un pouco dos contidos das conversas para logo quedarse con detalles, pero aí nos intentamos transcribirlo literal, porque tamén nos interesaba, ou a mí por lo menos particularmente, cando empecé a transcribir, vi que a maneira de falar dos músicos ou das persoas entrevistadas era moi interesante, tanto por palabras propias da zona, como o uso, por exemplo, da geada, que está totalmente extendido na línea entre a xente maior, cando a xente nova prácticamente o perdeu. Entón, digamos que foi o traballo máis complicado, transcribir todas as conversas, no mesmo día que as facías, xa irlas despachando. O texto fixo o Delfín Caseiro, que é un escritor liñao, moi recoñecido, profesor de lingua galega, que foi para min que lle deu un sentido menos técnico do que lle podía dar calquer persoa moi entendida na música ou moi metidos na investigación, e dar un texto máis atraente para todo tipo de público e de xente. A situación da música da línea, a diferencia de outras zonas, que, como sabedes, a maioría das grabacións que se fixeron, por exemplo, vamos falar un pouco dos cancioneiros e das grabacións históricas que hai feitas, fixeronse moitísimas a principios do século XX en Argentina, a todo tipo de colectivos, coros, grupos de gaitas, rondallas, incluso ali había xente como Hermida, que tiña o disco, o sello Hermífono, que él mismo, entre os propios componentes que tiña, refacía e facía grupos con distintos nomes, los ribadevienses, los orensanos, tal, facía grabacións de composicións propias para cubrir un mercado que tiña moita demanda, non? E aquí, en cambio, como sabedes, a industria discográfica arrancou moito máis despacio. E xa non vos digo nada na provincia de Ourense, que as primeiras grabacións, por exemplo, a primeira grabación histórica, creo que do ano 1904, da Inglaterra, a de Ourense, en Ourense provincia, as primeiras grabacións que se fixeron foron no ano 29, que grabou Faustino Santalices, a Coral de Ruade e tamén o Batallón Mérida,
e sempre, pois, como xente dun certo estatus urbano, coros que podían pagar ese tipo de grabacións e non o que eran os gaiteiros ou os músicos tradicionais ou rurais ou de outro tipo de ámbitos. A primeira grabación que se fai, digamos, discográfica ou relativamente comercial é no ano 93, un músico limiao, hasta o ano 1993 non hai nunha grabación difundida, e foi o señor Paco Descornabois que grabou na cinta dos gaiteiros da Pontevella unha segunda cara, creo que grabou 6 pezas, e hasta ese momento, digamos que non hai nunha grabación comercial. Despois a desto sí que hubo varias aparicións, como por exemplo a agrupación Castrofloso, que grabou no libro disco Antela, a Memoria Sulagada de Xosé Luis Carneiro no ano 97. Pablo Carpintero sacou tamén varios temas no seu disco de gaiteiro solista, e o grupo Gatecer tamén grabou varias pezas. O Paco Descornabois volveu gravar no ano 2007 xa un disco recopilatorio ou unha selección dos temas do seu repertorio, con unha persona con un repertorio amplísimo, porque de feito cada vez que falas con ele xa compuso outras 3 ou 4 ou 5 pezas novas. Cada vez que escoitas unha grabación, por exemplo, antes estábamos vendo o Antonio de Castro de Laza, pois te das conta de que está tocando pezas que, aunque levas escoitando 10 anos, sempre ves a unha que nunca escoitaches, ou é unha persona moi prolífica creando temas. En canto a cancioneiros, o máis destacado hasta o momento é o cancioneiro popular da provincia de Ourense, que sacou o colectivo Castrofloso no ano 2002, que dedicou un tomo á Limia e mete 39 cantigas e 48 pezas instrumentais. Antes deste cancioneiro, en todos os cancioneiros clásicos galegos, do Texúbal, o cancioneiro de Balegá, etc., saben como moito unhas 10 pezas da Limia. Sabemos que se recolleu por la zona, sabemos que, por exemplo, que Antón Santamarina, que tuvo xente grabando en Sarreus, pero non temos acceso ainda aos materiais e non aparecen nos cancioneiros de Dorote Xula. Neste estado de cousas é cando se fai o catálogo. É un libro pequeno de 69 páxinas no que se intenta, sobre todo, explicar un pouco as vivencias dos músicos, contar anécdotas, máis que facer un libro técnico para os interesados en música galega. E isto, ainda que por un lado, cando estamos facendo o traballo, pensar que aquilo ibas a meter nun libro pequeno de 60 páxinas se parecía un pouco injusto, porque dicía, bueno, isto dá para facer un cancioneiro, unha obra grande, pois digamos que despois a posteriori o efecto daste conta do valor que ten, porque ese tipo de libro tuveron os músicos, que aparecen 125 referenciados, na presentación do libro foron 58, teñen os familiares, teñen moita xente da comarca, falando con esta xente, pois daste conta que eles leron o libro, porque despois, cando volves a entrevistar, se contar anécdotas, pois mira tú que eu non sabía que o gaiteiro no Celo da Pena lle pasou isto e pasou outro. O sea, ves que é un libro que a xente manexou de outra maneira que se tuviéramos feito unha publicación un pouco máis especializada. Tamén, dentro da función principal que se busca, eu creo, con este tipo de traballos, é un pouco que a xente que inclues no traballo que se vexa reflexada, que se sinta identificada con el e que neste momento que se vexa un pouco un homenaxe recoñecido ao seu valor de durante tanto tempo conservar ese patrimonio cultural. E nese sentido era simpático o día da presentación ver chegar a gaiteiros dicindo onde nos sentamos os que somos os importantes e tal e cual, este tipo así de comentarios. Ao longo das entrevistas, como a todo o mundo, aprendes moitas cousas, tanto musicais como non musicais, ensínanche moitas cousas. Unha delas que aprendimos, por exemplo, que en relación a fai nos anos 90 que empezamos a gravar, a recoller, que ibas buscando un gaiteiro que te ensinara unha peza formidable ou especial, pois unha das primeiras persoas que visitamos, que era Julio Pérez Carballo, de No Celo da Pena, daquela, cando entrevistamos a que peza sabía tocar e tal, tocounos a Carolina, nos dixo que a primeira peza que aprendera a tocar que fora Se foi el Caimán,
Entón, digamos que con ese comentario prácticamente xa dices, bueno, este señor non sabe nada nin de música tradicional e pouco vamos a aprender, non? Sin embargo, a raíz de facer o catálogo, pois fomos moitas veces onde él, aprendimos moitas cousas, conseguimos outras grabacións e digamos que cambias moito a perspectiva e ves que as vivencias son tan importantes como as boas melodías ou as boas repertorios que se podan transmitir os músicos, non? Por esa razón foi por que desta segunda vez, en vez de ir preguntando cuáles eran os millores gaiteiros vivos na comarca, pois fomos preguntando por familiares de gaiteiros fallecidos, de outros músicos. E chegamos a coñecer, por exemplo, toda unha serie de cegos ambulantes que había na comarca e que de outra maneira non terían prácticamente outra xente nunca nos falou deles, pero ao empezar a tirar o fío para atrás, pois de repente te enteras de que o bisabuelo do alcalde actual de Sarreus era un cego que iba polas aldeas, vendendo coplas, etc. Esta persona, por exemplo, que era Ángel López Villar, foi o músico máis antigo do que temos referencia, que naceu no 1867, viviu hasta 1925, e de él aprenderon moitos outros violistas da zona, como José Lorenzo da Belguería ou os cegos de Vences. Tamén aparecen gaiteiros, continuadores de longas sagas familiares, por exemplo, o Rato de Trasmiras, Juan Ferreiro de Laroá, que era bisnieto de gaiteiros, ou Manuel Nocebo, que era un acordeonista, fillo do director da Música Rabiosa, que era unha pequena banda que había na zona de San Martín. Os cambios sociais fan, en todas as partes, que non queden moitos, en Limia en particular non quedan moitos gaiteiros tradicionais vivos, a xente de nova xeración aprendeu xa nas escolas principalmente de Foxo, ou noutras escolas de un gaiteiro como Venecia, que sí que se dedicou a dar clases puntualmente, pero digamos que hai unha ruptura bastante importante da xente xoven respecto aos antigos gaiteiros. Para ilustrar ahora un pouco, comentábamos antes de que non hai moitas grabacións de gaiteiros antigos. Este gaiteiro en concreto, do Julio Pérez Carballo, ainda que nunca conseguimos gravar tocando, despois do seu pasamento apareceron unha serie de bobinas abertas destas grabacións antiguas, gravadas no ano 69, onde se pode escoitar tocar. Bueno, nos facemos unha idea da técnica que tiña. O señor tocaba como un reloj, tocaba moitas pezas de época, moito La Campanera, Congratulations, este tipo de melodías, non tanto melodías galegas, pero técnicamente era bastante interesante. Este tema, eles na línea te chaman rumba, despois tocan outra serie de polcas, medios pasos, que a mí, en cuanto a estructuras, me parecen bastante. Eu creo que hai, posiblemente, de chamen con distintos nomes, había que ver exactamente como baila a xente, como a xente o interpreta o bailar, para saber que tipo de baile. Nas mismas bobinas que nos pasaron, hai moitas máis perdidas, o que pasa é que o difícil é conseguir que a xente chas pase, darles moito a paliza para que as busquen. Nesta mesma bobina salía cantando a nai do
gaiteiro de Julio Pérez Carballo, que se chamaba Constantina Carballo Alonso, e tamén é unha das primeiras grabacións de un canto que temos da zona. Ten algúns cortes á cinta que lle deron a gravar encima ou o que sea, pero metímoslo na selección de temas que te parecía bastante interesante. Pois había outro alará, outro canto así polo estilo, así suena isto. Recíndolle a estrofa a outra veciña dali de Nocelo da Pena de Sarreos. Nos últimos meses, buscando e rebuscando, meu irmão anda bastante sempre en internet buscando partituras, grabados, todo tipo de documentación que ten a ver con Galicia. Conseguimos este Aleluya, que se chama, o deixo por aquí, despois o vedes se queredes, que está datado entre 1860 e 1890, que se chama El Día de Reyes de un Gallego, e fala dun gaiteiro da Limia. Empieza: Farrulo Candeiro, chicuelo razonablemente idiota del Valle de Limia, durante un año que anduvo a la escuela aprendió las 5 primeras letras del alfabeto y llegó a saber vagamente que Santiago era la capital de Galicia. Bueno, empezó poniendo de tonto para arriba, pero al final la historia non é tanto. Isto foi impreso nunha imprenta de Pinal, de Francia, que se atenen pola inventora dos cómics, porque sacou este formato de pliegos nos que puñan unhas viñetas, e entonces, ainda que a súa maior produción lóxicamente está en francés, en un momento dado sacou relatos en castelán, e este é un deles, que por lo que nos dixeron os da lida imprenta, entre 1860 e 1890 pode ser. Outra documentación, pliegos relacionados ca Limia, é ese que vos dimos antes, que conta dos crímenes de Manuel Blanco Roma Santa, un lobisome originario de Santa Valla de Esgos, ainda que moitos lle conocen polo lobisome de Allariz, porque ali foi onde xulgaron de moitos crimes que cometeu. Supoño que xa sabedes a historia un pouco, porque ten tido moitas publicacións, mesmo lle fixeron unha película recientemente moi fantasiosa. O caso acadou unha fama internacional na súa época, porque mientras este home estaba sendo xulgado e se discutía moito se se podía condenar ou non, e se a licantropía ou eso era unha enfermedade mental ou que era o que pasaba este home, chegou a intervir incluso un doctor, o doctor Philips de Rachel, que era experto en electromagnetismo, un tipo de hipnosis, un nome así exótico que lle fuñan naquela época. E este home estaba xa condenado, xa con sentencia de condena a cadena perpetua, e gracias á mediación deste home, condenado a pena de morte, e pola mediación deste home, ele escribiu unha carta a Raíña Isabel,
para que lle conmutaran a pena, dicindo que iso era unha enfermedade que podía chegar a curar cos seus pases magnéticos e tal. Entón, ao final, o home acabou con cadena perpetua na cárcel de Celanova, se cree. Non se sabe cando morreu, hai xente que dice que o sacaron os carceleiros po monte para comprobar a ver se realmente era inmune ás balas, como el mundo decía. E logo hai varias versións, hai quen dice que lle deron un tiro e que como morreu, pois que o tuveron que enterrar. Hai quen dice que non, que os máis románticos dicen que non, que como realmente era un lobisome, pois que non lle facían dano ás armas de fogo e que conseguiu escapar. Incluso, ahora fai pouco, cando foi a mostra de patrimonio ourense, houve que me dixo que era descendiente directo dele e que os veciños da Santa Valla que o sacaran da cárcel e que o lincharan nun árbol que estaba ali e que debaixo onde caera o sangue dele, pues, que nacera a mandrágora para plantar a morte. Bueno, hai versións para todos os gustos e que non creo que se chegue a saber o que pasou con este home. O simpático do pliego é que cando o leades acaba dicindo que o asesinaron, bueno, que le deron morte, fixeron cumplir a condena na cárcel en 1853, en xuño, cando en realidade a esas alturas o home ainda estaba sendo xulgado e estaba pendiente de que se permutara a pena por cadena perpetua e entonces, digamos que quen escribiu o pliego se deu moita prisa en liquidarlo, non? Unhas reflexións antes de seguir falando da Limia. Comentei que apareceron sobre 125 músicos tradicionais cando fomos ese traballo. Eu creo que a mesma riqueza hai en cualquier outra comarca, porque sabedes que basta pararse en falar en calquer pobo, preguntar por un músico, un gaiteiro, un acordeonista, ou como se facían as festas antiguamente, ou onde se cantaba, ou que fiadeiros había, para haber a mesma riqueza en todos os lados, non? Quizáis a veces o que si pasa, hai xente que dice que houve unha época dourada da recolleita, que eran nos anos 70-80, porque ainda non había moita incidencia da televisión, etc. E hai xente que incluso hoxe en día dice que non merece a pena recoller, nin ir a gravar, porque a maioría da xente que coñecen daquelas desapareceron. O certo é que hai moitas zonas que están prácticamente virxes, que non hai grabacións, hai moitos valeiros que cubrir, creo, e bueno, tamén a música vai se transformando, tamén hai moita xente que dice que o romanceiro hoxe en día xa non existe, e en cambio basta ir a calquer pobo para pillar con unha persona un pouco maior e que empezan a salir coplas e salir romances das versións clásicas por todos os lados. Como continuación do libro, vai salir un libro CD, que é un pouco o material que estou poñendo, que ao final queríamos facer unha cousa sinxela de pouco traballo, nos enrollamos cas notas, comentarios e etc. E, bueno, nos está dando bastante traballo, pero supoño que pasa enero, febreiro, pois saldrá. Pablo Capiter fixo tamén un estudio preliminar sobre a música da Limia, que aí que está bastante interesante. Como vos comentaba antes, unha das facetas máis curiosas que descubrimos foi o tema dos músicos ambulantes, dos cegos ambulantes. Non conservamos ni grabacións sonoras deles, nin fotografías. O que conseguimos foi entrevistar a familiares, en moitos casos netos. O testimonio máis valioso, digamos, é o de Concha da Cal de Aguda, que era a filla directa do cego da Gándara, de José da Cal. Esta muller ten 80 e algo anos, creo que casi 90. Ela era a filla máis xoven de 6 fillas e ela de pequena anduvo co seu pai polas feiras e por onde o levaban a tocar, iba moito a zona de Bande, a zona de Trigo, iban aos cafés. Entonces foi un tema que nos sorprendeu bastante. Non había moita referencia de cegos e apareceron o que vos citei antes, o Ángel López Villar, de Sas, José da Cal de Aguda, que é da Gándara, que naceu en 1876 e morreu no 39, e despois hai outros que son de povos moi cercanos, José Lorenzo da Albrería, que está no Concello de Laza, que faleceu sobre o ano 48, Sergio Ramos de Buxán, e outros cegos como os de Castro de Escuadro, Vences e Viana do Bolo. Eles se consideran os fillos, os netos, o que falan deles é que eles non eran esmoleiros, xente que fora pedindo unha limosna, que lle deran unha gracia, o que quixeran, senón que eles realmente do que vivían era de vender as coplas.
falan de que se encargaban por millares, hai imprentas de Madrid, de Barcelona, seguramente algunhas tamén se imprimiron na zona, porque hai, nalgún caso, che contan que houve un crimen na Xinzo e que fixeron unha copla, pero que cando iban a sacar a familia pareceu moi mal, e tuveron que retirarla de circulación. Entonces, presumiblemente, en Galicia se tuveron que facer coplas, pero a maior parte creo que viñan de fora. Hai un caso aparte especial dentro do que os cegos músicos na Limia, que é o de José Quinta Ribao, que é o cego da Pereira no concello de Rairizo, que el quedou ferido de bala por na batalla do Ebro. Entonces adquiriu a condición de ferido de guerra con unha paga moi importante que permitía levar unha vida que non tiña nada que ver ca dos cegos ambulantes. Este señor tocaba o acordeón, primeiro tiña un acordeón diatónico, despois de teclas. Aprendeu por solfexo en Madrid, despois de estar ferido, mentre se estuvo recuperando, digamos que unhas actividades que tuvo foi aprender a mi música, e el desplazábase aos fiadeiros a tocar, iba nunha bicicleta, que mo levaba, el iba atrás, que me levaba era Sergio Pacheco, que era un mozo tamén de Rairiz, lle daba un peso cada vez que o levaba, o mozo iba encantado, porque iba de festa e máis le pagaban. E o que si nos contaba el, o mozo, era que estragaba moitas bicicletas a causa de que o señor este era un homón considerable e cos crollos das corredoiras se estropeaban todas. Buscaron como mellorar esta locomoción, intentaron poñer un motorciño alá en bande a bicicleta, que non tiraba, e ao final conseguiron ou acordaron comprar un tándem nunha tenda de bicicletas en Xinzo. E o problema, en vez de mellorar, isto complicouse, porque a partir de que compraron o tándem iban ás festas os dous, o cego, o mozo e as mozas respectivas. Entón íbamos 4 sentados no tándem e aquelo seguía dando traballo para pedalear. O que nos contaba o mozo deste home é que, ademais, por ser a condición de ferido de guerra, cando se encontraba cos civis que controlaban un pouco a zona, hasta le podía dar un bocotón a e chamarle a atención, porque en plan, usted non sabe con que está falando, teña cuidado que se sigue meterse conmigo, lle quito o gorro, lle quito o tricornio e o mandan pa calle. Nesta época, volvendo a falar un pouco xa dos cegos, que non había nin radio nin televisión, pois a xente o que comenta sempre é que era unha especie de revolución nos povos, ver chegar a esta xente que sempre traía novas coplas, novas historias e novos contos que contar. Eran auténticos showmans que preparaban moi ben as súas intervencións e sempre estaban cheos de recursos para divertir a xente. Por exemplo, a neta do cego da Berbería comenta que, como outros cegos se coñecen, como Florencio, outros máis coñecidos, que facía o canto do galo, o sonido do carro, incluso facía falar o violín, facíalle dicir: mozo do povo, eu quero viño. Cando se acababa por su misión, a pedía cas notas do violín. Eran xente que se movía moito, algúns chegaron a ir, no caso, por exemplo, do cego de Sas, chegou a ir ata Barcelona, tardar hasta 4 anos de volver a súa casa. O feito de ser ambulantes potencia as súas habilidades sociais e a súa relación con todo tipo de xentes. No caso do cego da Gándara, por exemplo, é interesante que a filla nos dixo que tiña unha siria ou barallete, unha fala propia, que despois, por estudios, trouxen o nome do investigador, pero sacaron fai pouco un libro sobre os criptodialectos en Galicia, e relacionada tamén ca fala, ca siria dos músicos de Celanova, porque esta persona, este cego concreto, perdeu os ollos por unha viruela que tuvo xa de pequeno, de 5 ou 6 anos. Entón levaron a aprender a tocar o violín co director da banda de Vilanova dos Infantes, que está ao lado de Celanova. Entón, o mellor por aí foi por onde tuvo contacto coa siria, ou non sei se sería o mellor algo propio dos cegos en exclusiva, pero esta persona comenta que ten términos que comparte con músicos de Celanova, en la que ten palabras propias.
a filla nos contaba moitas anécdotas, por exemplo, decía que cando ela veía que unha persona, cando iban a tocar un café de bande, pois se botaba unha boa propina ou lle pagaba ben porque estaba gustando a música, pois ela decía ao seu pai, caramola xido, que significa toca ben, o sea, en plan, dalle máis ánimo que nos acaban de dar unha boa paga, non? E, bueno, esta señora conserva moitas palabras da fala, chegou a decirnos hasta 31 palabras coincidían, por lo que nos contaba, con outros xente de oficios ambulantes que tamén usaban a mesma xerga. Por exemplo, contar un caso dunha familia de unha parella, un matrimonio que iban polas feiras facendo limonada para vender, e que nunha ocasión que levan unha nena pequena, nunha ocasión que pararon na súa casa porque tamén tiñan esa componente de solidariedade entre a xente que exercía os oficios ambulantes de darse cobijo, pois nunha ocasión estaba a muller do cebo da gándara coando leite, e a nena pequena dos limoeiros dixolle a súa nai, mamá, a pateja non calma o sorillo. E a señora que o entendeu, a muller do cebo, dixolle, calma, filla, calma. E o que significaba era, a nena decía, queixábase a súa propia nai, dicindolle, mamá, a señora non me dá o leite, que a nena quería o leite, e a señora Cristalina respondeulle que sí, que lle daba. En principio, eu falei con Mini e Melo, comentándolle, a ver se tiñan máis referencias desta fala dos cebos, e eles comentaron que nunca nadie les falara do asunto. En principio, esta é a única referencia que temos nun barallete dos cebos, e era interesante porque, polo visto, en varias compilacións do final do 19, varios traballos, se citaban 2 ou 3 palabras do barallete dos cebos, pero esta sería a primeira vez que aparece un vocabulario un pouco máis extenso. Os instrumentos que tocaban os cebos na liña principalmente foron o violín, quitando uns casos como o que falaba de José Quinta Ribao, que tocaba o acordeón, ou o cebo de Buxán. Era unha empresa familiar que a muller e os fillos acompañaban ao cebo normalmente nos seus viaxes e nas súas actuacións. O cebo de Sasi era a súa muller Dolores García, que cantaba, tocaba a pandeireta e o triángulo. E co cebo da gándara iban a muller ou as fillas, iban unha sola. Comentaba a filla, primeiro lle tocou a maior, despois foi tocando a seguinte, hasta que lle tocou a ela, que ela decía que con 6 anos aí vai ela co pai. No caso da alberguería, era un grupo un pouco máis amplio, o seu fillo José Herminio tocaba a gaita e a flauta de madeira e o clarinete, e logo levaba unha irmá que tocaba o triángulo e a pandeireta. Este oficio transmitiron principalmente o que vos comentaba, quitando no caso do cebo da gándara, que aprendeu un director de banda, e os demais era de cebo a cebo, o cebo de Sas, ensinoulle o cebo de alberguería, o cebo de Vences. Ainda que a maioría dos pliegos e das cancións de cebo que teño escoitado por aí pola zona son de escritura peninsular e se escoitan moitas versións por aí, hai un par delas que sí que se sabe que eran do cebo da alberguería, unha vamos a escoitar ahora, serían o crimen de Cesario Abril e o crimen da morte do señor Rubio de Freixo. Se vedes que me estendo moito, o que hai que ir cortando non me avisades porque non me estou mirando a hora. Nos tampouco. Distrito de Sargaos, de la provincia de Orense, ocurrió un crimen sangriento que horroriza a mucha gente, cometido por un joven que era un fuerte criminal y su nacimiento era del reino de Portugal. Desde niño fue travieso, de naturaleza rara.
150 pesetas, qué felicidad tenía, y el tío rubio de Freande de esta manera decía: tú has tenido la culpa de que te robe el dinero para que admites en casa a ese hombre forastero, sin saber su paradero, para más de otro reinado, ya por ser tan criminal, de Portugal se ha escapado el maldito portugués, que a la puerta está observando aquellas conversaciones que dentro estaban hablando. Cuando el tío rubio salió por la puerta para afuera, le puso un pie delante, le dice de esta manera: que me pisas, Serafín. El portugués le decía, y el tío rubio le responde: aguanta que no te veía. El portugués le contesta con las entrañas de perro: por muy valiente que sea, yo a usted no le tengo miedo. El tío rubio de Freande, con el genio enfurecido, lo cogió por entre piernas y lo tiró en el camino. El tío rubio se marchó como si nada pasara, y a la salida del pueblo el portugués lo esperaba. Al punto le dio el alto aquel hombre desalmado, como le tenía miedo, él iba bien preparado. En el momento el tío rubio a una piedra se bajó, y el maldito portugués un tiro le disparó. Con una mano certera se lo metió al oído, sin tener amparo de nadie. Muerto en el suelo ha caído, sin decir Jesús me valga, ni dar siquiera un chillido. Toda la noche llevó en aquella calle tendido. Pronto acudió su esposa con 6 hijos que tenía. Oh, qué cuadro de dolor, que allí cortaban la vida. Luego que ejecuta el crimen aquel hombre desalmado, para el pueblo de Retorta muy pronto se ha escapado. Allí estuvo más de un mes, con muchísimo silencio, en casa de Paulo Lúa. Es la verdad y lo cierto. Nadie se puede escapar de la divina justicia. La Guardia Civil de Gaza pronto tuvieron noticia. Pusieron pies al camino, es la verdad y lo cierto. En casa de Paulo Lúa fueron a cazar el conejo. Le echaron las esposas, lo amarraron bien sujeto, y al cabo de Villa del Rey se lo entregaron preso. Todos iban muy contentos, mas poco le aprovechó, y
turbio será de eterna memoria y en otra segunda parte se dará fin a la historia. Es triste. Bueno, era un canto largo porque tiña moito que contar. A segunda parte da historia da que anuncia non a chegan a facer porque no entretanto o criminal extorsionou, obrigou a compañeira que o guardaba a vender todo para intentarse marchar para Cuba. Enteráronse os guardias civis, foron ali, bueno, mataron no lugar e non houve segunda parte. É curioso que a pesar de que a cantiga dice que será de eterna memoria a morte de Serafín Rubio, preguntado a moita xente do pobo de Freixo, etc., naide sabe quen era o Serafín Rubio e naide se acorda dele. A explicación que dan a unha persona cando lle insiste si como pode ser que un suceso así non se acorde, dicen que, bueno, que foi pouco antes da Guerra Civil, que xa pasaron cousas da bondo naquela época e digamos que este crimen, pois que foi unha cousa menor comparado con que pasou despois. Este cebo da Alberguería pasoulle unha outra anécdota, por exemplo, outra cantiga que vos digo que é sobre o crimen de Cesario Abril. Este Cesario Abril fuxiu da cárcel, estuvo buscando o cebo para agradecerle o detalle de dedicarle unhas coplas e tuvo que andar o cebo moito tempo escondido para que non o matara o propio criminal. Os cebos, ademais, non se coñece moitas cantigas deles, como vos digo, que sí que tiña moita habilidade era para compoñer cuartetas e sacar cantares sobre a cualquier persona do público que se xuntaba, non? Pois se supón que o Lazarillo lle decía mira que ali hai un manto, que ali hai un desta maneira ou outra, e le sacaban rapidamente cantigas un pouco ingeniosas sobre o público. O cebo de Tosar tiña a súa propia copla para presentarse, decía son o cebo de Tosar, parroquia de Sabucedo, manteño canto pendangas e con elas venme a vello. Este, o Tosar e a Gándara é o mismo. O cebo de Buxán, que tamén se encontraba con ele nas festas, nas feiras, decía son o cebo de Buxán, que come onde lle dan. Para manter tanta pendanga expuso a morrar para o pan, porque ele era solteiro, non necesitaba morrar ni nada, porque non tiña naide a que manter. Según nos contaba a xente que entrevistamos, pois estes dos ceos, cando se encontraban nas feiras, empezaban a sacar cuartetas, coplas, en plan desafío, non? A ver, a picar o outro, así, ingeniosamente. O repertorio dos cegos, despois eu vou falar máis a dos demais músicos, porque estou estendendo un pouco demais nos cegos, tiña tanto temas cantados de todo tipo, todas ese tipo de coplas e sucesos, como moitas pezas instrumentais, bailes de toda a clase muller, valsas, alboradas, xoltas, tangos. Incluso nos comentaba a filla do cebo da Gándara que en esa época previa á Guerra Civil, cando iban á bande, as cancións, digamos, de Cara ao Sol, tocaban os que lle gustaba o Cara ao Sol, e despois as cancións de himno de riego, máis outro tipo de melodías, as facían a porta pechada noutro tipo de café. Bueno, se prestaban musicalmente a todo tipo de demandas, non? O que tamén relatan moitos familiares dos cebos era a habilidade que tiñan para valerse sin a vista. Entonces hai moitos sucesos que contan de que se foron a atar a erva e que unha persona que iba con ele se escondía unha gabela a ver se se daban conta de que faltaba, e entonces o cebo seguía se daba conta. Hai unha serie de sucesos como eso, por exemplo, o feito de que moitos dicen que o cebo daría o que fora por ver correr a auga, que cho contan tanto do cebo da Alberguería como do cebo de Buxán. O sea, é como se fora unha especie de mito xa en relación aos cebos, igual que o do gaiteiro que vende a gaita, pero o que lla compra ao final proba a gaita e se dá conta de que lle venderon a gaita pero non os dedos. Tamén pasa bastante. Volvendo ao que é agora o conxunto da música limiá, a parte dos cegos, hai moita variedade de formacións. O máis abunda posiblemente sean os gaiteiros solistas, que tamén houve bastantes cuartetos, e tamén grupos con clarinete, con saxofón ou con acordeón, por exemplo, do Abollosa Baltar, outro en Paradela, os gaiteiros de Vilar tamén é un grupo con clarinete. Tocan moi pouco por terceiras,
incluso entre eles, pois hai quen dice que ele ensinou, por exemplo, o gaiteiro de Sarreaus, Fernando Paradela, dice que ele ensinou os de Balanzás a tocar por terceras, que eles non tiñan ni idea. Os de Balanzás, se le preguntas, che van a decir que non, que o de Fernando Paradela ele non les ensinou nada. Aparte do que o dúo de gaitas e tal sempre tocan con caixa e bombo, o tambor ten moi pouca presencia, só grupos moi folclorizados, así que se fixeron xa con traxe do século XVIII e con digamos, un exemplo, intentando imitar os gaiteiros de Soltero ou este tipo de formacións. Os demais era a xente que vestía a mellor roupa que tiña, pero normalmente o traxe tradicional tuvo moi pouca presencia. Un exemplo, por exemplo, da música de Vilar, que é unha formación que traballou del ano 59 hasta o 74, en que ahora volveron a retomar o das actuacións a base de que despois de gravar de nos unhas cuantas veces, vou poñer un tema deles, a Miñera de Vilar, por exemplo, para que escoitedes un pouco o estilo. Un grupo de Carlos de Randín pirando esa con Portugal. Apareceron bastantes acordeonistas diatónicos, apuntamos referencias de 10 ou 12. Entrevistar directamente, só entrevistamos a dous, un gaiteiro de Nocedo, Manuel Martínez Castro, e outro que era de Nocelo de San Martín, que este home sí que tocou toda a vida o acordeón, contaba bastantes anécdotas, sucesos que tuvera, a típica disputa entre o acordeonista e os gaiteiros de que, como decía os veciños del, de que un acordeonista vai ao solo e fai a festa, e eu se vou ca gaita teño que levar a que me toque o bombo, que me toque a caixa, ou algún, logo xa para arranxar o que facía era ir el ca gaita solo, levar unha caixa e algún mozo de por ali dos máis habilidosos que o chamaban, pois que se arreglara ca caixa. Alguna das pezas a máis antigua que nos ensinaron da zona é unha danza antroido que nos ensinou este señor Fernando Paradela de Sarreaus, que a trouxera o seu pai trouxera un acordeón diatónico de Cuba, e no ano 37 argallaron un baile de antroido con cintas e
sombreiro de palla, este tipo de indumentarias para as danzas tradicionais. E el, pois, este home ten moi bo oído, fai moitos anos que non toca gaita, pero ensinounos a danza. E toco ben o acordeón co señor. Ademais dos músicos tradicionais, na Limia houve moitas bandas, a de Calvos, a de da Xironda, de Moreiras, Xinzo. Entonces hai moitos pequenos grupos tamén, ou músicas, integrados por músicos destas bandas. Algúns deles formaron grupos tamén con gaiteiros, por exemplo con Jerónimo Ferreiro de Naloá, tamén tocou clarinete. Entonces, nesta selección teramos de primeira unha música que está tocando agora, retomou a actividade na Limia, son todo, creo que son 3 saxos e unha trompeta, caixa e bombo, e, bueno, eles o seu repertorio defíneno como tradicional antigo, son pasodobles, algúns pasodobles castizos, españoles e tal, logo outras pezas, pois, este, por exemplo, é un vals que le chaman o Ramonciño, que é moi bonito, pero non sabe moi ben onde aprender, dicilo que de oír por aí as outras músicas que había. Estou grabando unha mañá de Reis, que iban facendo unha elaborada por Calvos. En cuanto aos ámbitos, os lugares onde se facía música, como a maior parte de Galicia, nos fiadeiros, na Limia
en moitos sitios falan solo do fiadeiro de lata, non se fala de pandiretas, dicen que non había pandiretas na zona, quitando a zona de Porqueira, Vilar de Santos, un pouco de Sarreus, moitos sitios falan de que tocaban con lata de carbulo, con lata de pimentón, en algúns sitios incluso ni siquiera facían canto coa lata, sino que solo era o ritmo de lata. Só nos falaron, por exemplo, en Sarreaus de que había os follateiros que os que arrebaban os potes e tal, que tamén facían pandeiretas nas casas, non? Tamén, cando xa facía bo tempo, facían o que chamaban as triscas, que eran os bailes nas airas. Como curiosidade, en algún sitio, por exemplo, en Rebordechao, puñan unha ola debaixo de unha lousa da aira, para que tanto cando mallaban como cando bailaban e zapateaban e iban pisando, pois sonara aquela pedra distinta, non? Despois, lógicamente, nas festas patronais, no Entroido, que eu creo que é a maior festa que se fai por alá. Hai grupos de gaiteiros que dicen que eles tocaban o Entroido seguido dos 4 días sin parar, que quedaban dormidos e seguían tocando, bueno, este tipo de fanfarronadas ou historias que se contan. O señor Juan Ferreiro, por exemplo, tamén era famoso porque tocaba moito, pero tamén lle gustaba ver bastante, que en alguna festa pois o tuveron que atar con 2 cintos a un árbol para que seguira tocando e non caera e pudese ca festa. Os ritmos que se tocaban, pois hai todo tipo de ritmos antigos, dos tradicionais, muñeira, xota, alborada, o término foliada non se usa moito por ali. De época, ritmos importados hai tamén todos os que hai no resto de Galicia, o valsa, a mazurca, o paso doble, o foxtrot. Hai 2 danzas que en Ourense, polo menos, só se nombran ali, que son o jaloche e o medio paso. O jaloche, eu creo que é unha especie de confluencia, ese nome é unha confluencia de 2 palabras para nombrar ese baile. Por un lado, a xente que dice que a palabra jaloche que ven da palabra galocha, que é un calzado tipo zocos ou algo así. Por lo visto, a palabra galocha ten correspondencia en inglés, en francés, galós, en portugués tamén se dice galocha, dicen que ven do grego galopos. Despois resulta que é un baile que se chama o galop, que é unha especie de polka. Entonces, eu creo que o mellor é posible que houbera aí unha confluencia unha confusión das palabras, non? Que a xente empezara a chamarle galoche ou jaloche a esa danza, porque tal como describe a xente, é moi parecido a unha polka. Despois, ao medio paso, pasa o mismo. Polka ven da palabra pulska checa, que significa metade, por un medio paso que se dá, un medio salto que se dá o bailala, e na anime se chama medio paso un tipo de baile que é moi parecido ás polcas. Entonces, eu creo que o que ocurre que na liña, de alguma maneira, alguén traduxo ese nome e teñen memoria do significado propio da palabra polca, mentre no resto de Galicia se chama polca, sencillamente. Medio paso, vamos a poñer un de Juan Ferreiro de Laroa.
línea. Fan moitos de así, empezan a dominante, baixan, fan moitos xogos pola nota de abaixo. Para min é un estilo de preludio máis ben de gaiteiro solista, é dicir, non é o típico de un gaiteiro que se queda na dominante e outro baixa e se comprueba como pegan como empastan as voces das gaitas, non? Porque imaginarse 2 ou 3 gaiteiros facendo ese preludio como que non valdría para comprobar a afinación. Vou expoñer agora un exemplo de jaroche do Paco de Escornabois. Eu teño en vídeo, pero supoño que sonará igual. A xente dice que se bailaba correndo dun lado para outro así agarrados. Non sei como vamos o tempo. Moito que ir. Tengo media línea. En cuanto a maneira de aprender os gaiteiros e os músicos tradicionais, como no resto de Galicia, penso, de orella, normalmente aprendían xa de pequenos unha palla de centeo, un tipo de instrumento destes que facían eles, unha gaita de sabugueiro, e iban collendo as técnicas e os recursos que iban copiando dos demais gaiteiros. Eu creo que incluso o propio Juan Ferreiro, que o seu pai era gaiteiro, era Jerónimo Ferreiro, ni siquiera el aprendeu do seu pai directamente a tocar, por lo menos normalmente non xo dicen. Casi todos dicen que aprenderon, quitando o Paco, que dixo que aprendera de Leopoldo Quiroga, que estuvo 4 días na súa casa para ensinarle, e que el xa sabía tocar algo, os demais aprenderon copiando e imitando os demais músicos. Como dicía Francisco Ferreiro de Música de Vilar, a aprendizaxe de curiosos, e chamaba ele, por exemplo, Juan Ferreiro de cachimonio, como me chamaba ele, tocar de cachimonio. Sempre con máis voluntade que medios, porque instrumentos non había moitos. Por exemplo, Cándido Covelas, que era caixeiro da Boullosa, contaba que de neno lle gustaba moito xa tocar e que tiña latas e palillos en todas as ficas onde tiña que encar vacas, e cando chegaba, se iba a buscar a lata e a dar. Tamén o mismo o tío Nicanor, que era un señor xa moi maior, que dicen os de Vilar que empezou a música no seu pouco, ou así o describen agora, poñen como un feito referencial da música da zona. Aquel tamén de pequeno, cando chegamos a música rabiosa, xa iba de tardenes con unha lata de sardiñas aporreando detrás da banda. Ou, por exemplo, o caso do Ernesto da Carballar, que tamén le gustaba xa de pequeno ser gaiteiro, e un antroido que un tal Evaristo fixera unha gaita con unha pelica dun gato e un punteiro de freixo, ele convenceu de que o regalara ao cabo do antroido, e ele tocou con aquelo hasta que podereceu o fol, e estuvo 3 ou 4 días na cama enfermo polos baos daquela gaita. Antonio González Franco tamén foi unha destas anécdotas curiosas que che contan. Ele era sobriño de Celso de Ganade, que foi o artesán que máis gaitas fixo na zona, un dos artesáns que se coñecen. E ele decía que empezara a tocar porque le collera o mal da topa, que parece que era unha enfermidade que iba foradando, facendo unhas feridas
grandes na perna, ele salía unha perna, entonces decía que botara como 2 anos no leito, e el para pasar o tempo ao seu tío lle levou unha temporada a gaita, despois outra temporada lle levou o bombo, despois outra temporada a caixa, e así foi como foi aprendendo. Músicos, digamos, profesionais non había, era sempre unha actividade para complementar os ingresos das outras actividades que tuveran, de labranza, de carpinteiros ou zapateiros, e sempre cobraban por tocar, lógicamente, e incluso desde pequeninos, por exemplo, Ignacio de Socisa, con 12 anos, que xa tiña moitas habilidades de gaiteiro, o seu pai o levaba aos poucos onde o requerían para que tocara, e acompañaba porque lle daba medio solo polo camiño e tal, e bueno, facían así. Tamén moito repertorio, aparte do que copiaran de outros gaiteiros ou de cancións que aprenderan dentro da familia, por da nai, do que se cantaba. Tamén unha fonte importante de melodías foron as bandas de música e estas músicas que había. Moitas das cancións, esa Medio Paso, por exemplo, que escoitamos antes, moitos destes temas xa os tocaban as bandas e son, ou versións que facían eles, ou é que as bandas antigamente tiñan un tipo de melodías máis, digamos, parecido ao que nos entendemos por tradicional, nese estilo. Eu, por exemplo, se miramos o repertorio da banda La Lira, que grabou moitas grabacións, ten moitas xotas, pasodobles, muñeiras, moita música relacionada ca nosa tradición. O aprendizaxe sufriu un cambio importante ca chegada da radio e da televisión, e isto tamén nos contaba bastante ben os gaiteros de Vilar. A pesar de que en toda España a radio estaba ampliamente integrada xa na época da Guerra Civil, había xa no ano 43 había máis de 1 millón de radioreceptores, e dicen que incluso dentro da batalla na Guerra Civil dos bandos, que a batalla propagandística a través da radio tamén tivo moita importancia ou a súa influencia, pois hasta a Limia as radios tardaron moitísimo en chegar, como sempre vamos moi por atrás en moitas cousas. Incluso, en concreto, o pobo de Vilar, a radio chegou no ano 63, no ano 61 chegou a radio. E eles só nos recordan como un feito histórico, porque se hasta aquela non tiña moita música, e eles dicen que hasta aquela eran pobres na música, pois a partir de que chegou a radio empezaron a aprender cancións na radio, decían que as que máis aprendían eran as de Eurovisión, porque as de Eurovisión as repetían, entonces acababan escollendo. Que outras veces, que outros temas, pola complexidade, porque de repente deixaba de recibirse emisión, que entonces eles inventaban a segunda parte do arranxo. Eles facían, por exemplo, no seu repertorio teñen metido xa de antigo a canción de Congratulations, que obtuveron segundo premio no Festival de Eurovisión Cliff Richard de Shadows, con ese tema. Entonces, para que vexades o Congratulations polo gaiteiro de Vilar, eran gaiteiros como a maioría ou moitos de toda Galicia, que non tiñan eses conceptos que temos, que xa a final do século XIX tiñan a súa influencia de a tradicionalidade, o excenismo, eles tocaban todo tipo de melodías. Eles, ao fin e ao cabo, eles o que buscaban era entreter ao público, divertir
Isto, eu non sei como bailarían os ingleses, pero aquí isto é un agarrado que vale un paso doble, se baila como cualquier outro paso doble, non? E un pouco o feito de aplicar unha instrumentación tradicional, pois fai que este tema dentro do repertorio do grupo que non cantara moito. Entre as anécdotas, unha das que suelo contar sempre, que máis me sorprendeu cando me contaron, foron estes mismos veiqueros de Vilar, que a xeneración anterior a eles fixeran o bombo e a caixa do fuselaje dun avión que se estrellara no monte de Carlos de Randín. Recórdano como un suceso lógicamente impresionante, fora o 2 de febreiro do 44, de repente ás 3 da mañá houve unhas grandes explosións alá no monte de Vilar, e o que pasara foi que un bombardeiro iban 3 xuntos hacia a Segunda Guerra Mundial, onde les tocara ir destinados, eran de origen canadiense, e un dos bombardeiros foi perdendo altura, petou no alto da Serra de Pena, quedaron ali as hélices clavadas, nafrouse, fixo unha zanxa impresionante que ainda está ali. E, bueno, pues dali ao tempo, naquela mesma noite chegaron rapidamente guardiñas portugueses ou a Guardia Civil de Sabucedo, que era o posto máis próximo, non deixaron subir a xente e tal. E despois dese tempo foi cando os veciños empezaron a ir ao avión e levarse pezas do fuselaje para tapar unha porta dunha palleira, para tapar un galpón, para facer así cousas, non? Os veciños dicen que a tripulación faleceu toda, creo que eran 6 tripulantes, faleceron todos carbonizados. Contan que os que primeiro chegaron, supostamente os guardias, que cortaron os dedos para sacar os anéis, que roubaron o diñeiro, que fixeron de todo. Bueno, non sei se é porque te gusta falar mal dos guardias ou se foi así, pero aproveitaron todo o que puderon do avión, mesmo fixeron un bombo e unha caixa, un material que era algún tipo de aluminio que non pesaba absolutamente nada. Se vedes o bombo e a caixa actuais dos gaiteiros de Vilar que viñeron despois, eles só fixeron coas chapas dunha caseta de obra que tiñan para facer a cartera de pitores das Junias e non ten nada que ver, o sea, eso pesa como demo. En cambio, aquel aluminio ultralixeiro para levarlo para as festas e dun lado para outro, era unha maravilla. A maioría das chapas acabaron as vendendo porque un tempo despois foron os follateiros por ali que conseguiron supostamente autorización de baixar os restos do avión de arriba e aqueles despois compraron a todos os veciños os restos de chapas e tal, e os veciños pagaban moi ben de eles. Eran restos por ali, algún veciño, o propio Francisco, nos dixo que tiña restos dos paracaídas, tiña unha chave feita en Chicago que usaba el para unha especie de abrazadeira que usaba en unha mangueira. Despois a quedaron lenda de que a xente cando iba por ali polo monte que escoitaba os berridos dos tripulantes falecidos e tal e cual, este tipo de historias, non? Causas polas que os músicos deixaron de tocar, que tamén suele ser interesante, moitos refiren o falecemento de un familiar, da muller ou do pai, para deixalo en ocasións temporalmente, en ocasións definitivamente. Outros contan tamén, falan bastante da migración como causa de disolución dos grupos, en la que outros, por exemplo, o Rato de Trasmiras ou o Delfín de Nocedo falan de que foi unha emigración cando estuveron en Suiza ou en Alemanha, precisamente cando les acabou de enganchar o tema da música e integraron ali en grupos da Casa de Galicia ou tal, pero bueno, dentro do que era a súa actividade aquí, moitos se desfixeron pola emigración a Madrid ou País Vasco ou fora. Tamén contan, é interesante, que naquela época de posguerra, empezaron a pedir permisos gubernativos para facer bailes. Por exemplo, o acordeonista de San Martino, Manuel Nocelo, decía que os mozos tiñan que ir hasta Xinzo, porque son 40, 50 kilómetros,
para pedir unha autorización para poder facer un baile un domingo, porque senón non o podían facer e se iba a Guardia Civil e se montaban os cristos do demo. Entonces, polo feito destas autorizacións, tamén en outras ocasións, porque se exixían os músicos que tienen que estar sindicados para poder tocar, pois moitos deles dicen que foron no deixando e que acabaron deixando de tocar. Por exemplo, incluso o gaitero Julio Pérez Carballo, do que puxen antes ao principio a peza esa que era da bobina, el decía que acabaron indo a poucos onde non chegaran as carreteras porque así os civiles non aparecían, porque contaba que cando aparecían os guardias os mozos se botaban a correr e ou decían que eles aí non os chamaban para tocar e ao final o guardia decía, pois aquí a min alguén me ten que pagar a multa e tal e cual, e ao final tienen que pagar eles. E esa é unha das razóns que falan de deixar de tocar. Outra tamén, pois, o que comentaba antes, a aparición da radio e da televisión, pois dicen que nos anos 60 a xente pois empezou a deixar de facer os bailes, empezou a irse pois a taberna a escoitar a radio ou isto. O sea, que por un lado foi un beneficio de repertorio, novas músicas, novas cousas, pero por outro lado pois perxudicoules un pouco neso. E isto é máis ou menos o que tiña pensado contar e comentar. E non sei, se queres consultar, falar, decir ideas que se vos ocurriran. Unha pregunta, non sei se me escoitei, que había un gaiteiro na liña que de vez en cando cando tocaba no baile había Guardia Civil, pegaba un tiro aí. Sí, ese era o Juan Ferreiro de Larvá. Sí, sí. Que levaba unha pistola escondida, eso entrevistou no Iván, e é o que lle gusta contar a historia. Levaba unha pistola escondida e que cando lle parecía que tal sacaba e daba dos tiros ao aire e volvía a guardar. E os guardias por ali correndo a ver quen era quen disparara, o que fora aquel ruido, o que fora. E nunca pellaron, non? Non. Está ben. Tes constancia dos cegos, sobre todo basicamente os cegos, que foran utilizados tanto no sentido da divulgación das noticias no tema da ditadura franquista na época republicana. Tes alguna constancia de que alguén fora perseguido por o feito de ser un transmisor de novas? A filla deste cebo da Gándara, por exemplo, como puxemos no catálogo que cantaban tanto el Cara al Sol como as cancións dos comunistas ou do outro bando, ela se queixara de que puxéramos eso no libro porque non lle gustaba que aparecera. Ela estaba pensando como que se podían represaliar contra ela por cantar outro tipo de cancións que non foran da dereita. Pero, fora deso, quitando o caso desta señora, os outros son xa netos dos cegos que nos deron bastante pouca información do que pasaba. Entonces, deses comentarios nunca nos chegou. Esta, sí. Eu comento iso porque a mí sorprendeume. Nunca un pensa nestas historias. Pero sorprendeu unha historia contada por uns amigos polacos que tuvemos aquí tocando, que eran instrumentos totalmente antiguos menos un, que era unha zanfona, porque só existía en Polonia unha zanfona original, porque ademais desapareceran, porque Stalin facía xuntanzas de violinistas e de cegos, fundamentalmente de zanfona, porque o que fixo foi aniquilalos a todos, porque era un temor que calquer dictador ten hacia a xente que leva as noticias, as novas, que lóxicamente calquer romance ben composto por algún podía ser un instrumento de educación, tanto nun senso de izquierdas como de derechas. Non sei, eu en Galicia non tuve para este tema con Miña e con Mero, e ainda que sea romances de temática de reflexión, pero nunca se deu. Los que grabamos a xente que nos cantou e tal, Hermelinda e isto, nunca nos cantaron ningún deses romances que aparecen por exemplo, nos libros de Miña e Mero sobre o tema da guerra ou tal. Entonces, Quizás funciona a memoria represiva do medo todavía neles, non? Como Sí. pasa con Calquer eido social, sí. o medo está moi metido. Si cada tampouco é porque preguntamos, Sí, no, está claro E que... Mero sempre tuveron ese ben, non? Sí, está claro que moitas veces tens que preguntar e saber o que queres buscar para encontrarlo.
Ese tema non cho vai a contar así como así, pero bueno, excepto que Ela o único que nos contar era o que vos decía, que naquela época as cancións dos comunistas era xente moi concreta que os metía nun café, incluso a porta pechada, a persiana baixada, ya as tocaban, non? Que incluso creo que comentou de unha vez que tocaban o himno de Riego xa así, un sitio máis aberto e tal, e que foran a chamar esa atención, ou que había un que ainda durante a guerra que salía en cualquier sitio a cantar o himno de Riego sin ningún tipo de tal, pero que, bueno, a propio xente que coñecía decía, bueno, estate calado, deixalo estar, ou tal e cual, pero é o máis que nos comentaron así dese estilo. Vamos a charlar queres poñer un pouco do vídeo? Non sei, se queres ver algo vídeo de Castro, poñendo un pouquinho. Poñemos un pouco de Castro un momentiño. Por ver o señor Paco Nación. Formación da Cabastesando, no estábamos viendo. Bueno, eso é a taberna que montan os mozos no Bobo, que a festa prácticamente se desenvolve na taberna e o espacio que hai fora onde montan unha fogueira nunha pequena plaza. O señor Paco, que non quere sido antroido de non sabe ser hinchada a morada pola mañá, toca antes de comer, hasta 1:30, 2, a tarde ás 5 volve a empezar a tocar hasta as 8, 3 horas, 8, 9, vai cenar, sobre as 8, 11:30 volve a tocar hasta que faga falta, toca hasta as 3, hasta as 4 da mañá, que en ese sentido é moi difícil seguir o ritmo. Despois a él, como hai moita xente de fora que tocan, de Coruña, de outros sitios, a él gusta invitar a xente que toque con él, que toque unhas pezas, pero tamén el non é dos venteiros que collen e deciden ahora non hai música, eu marcho, me vou descansar, pero xa está con esto, non, el debe sentir bastante de responsabilidade sobre o encargo que ten, entón el deixa que tocar as pezas, pero logo xa o malo que no encontrollo, pues lógicamente hai veces que a xente vai máis alegre do que debería, e a veces hai xente que incluso que avisaba para que se tocaba o venteiro que é o que está. Entonces será como la mayoría de los xente do pueblo que o respeta. Sí, no, é exactamente eso. Sí, no, Castro de Lazo un pouco pequeno que hai pouca familia normal. É o típico que vai ser que fin de semana, pero cando máis se vai non sei. Saca a súa versión particular do, pues eso, as outras para Ourense,
Iván Costa, teño a súa propia versión, cualquier peza que te podes imaginar. Tocaron, tiene un tío muy característico que es únicas tuyas. Y se dio el nombre porque cuando baixaban uns estes, mataron un peixo con bajaron en el palco. E ao volver ao palco, da que peixo, e o siguiente ano, pero tocaron os ratos, bajaron de peixo con os ratos, iso é unha historia muy efectiva. Por aí, Ele dice que aprendeu cando tuvo un servicio militar e non foi empleado en Unido. Aprendeu do rato. Unha certa bastante. era unha guerra de Maduro. Bueno, entón, Cambiamos. Tenemos que sí, pediría un aplauso aquí para Castro. Porque ahora una vez entregado el ensayo tradicional. Bueno, lo que viene a la joya esta, Sí. puede pasar por aquí, mira, nosotros esperamos o